Ola, bos días desde Fisterra. Son Roberto Traba e a través deste vídeo quero quero congratularme tamén e celebrar o 25 aniversario da fundación do Batallón Literario, unha organización literaria e cultural que, como digo, fai 25 anos xurdiu na Costa da Morte, que foi realmente un motor e un impulsor do que despois apareceu como unha marea de xente das letras, pero non só das letras, sino tamén das artes plásticas, da pintura, actrices e actores que hoxe en día vemos que están levando premios de todo tipo pois nos medios de comunicación, non? Gustaríame especialmente felicitar aos que creo que foron os primeiros, os fundadores, digamos, non? Que foron Estevo Creus, os irmáns Miro e Rafa Villar, creo que Modesto Fraga, creo que tamén Manolo de Fisterra, Marilar Alexandre e Alexandre Nerio, non me acordaba agora, como os de Fisterra coñecémonos polo nome. E creo que fixeron unha labor e ainda están facendo non solamente para impulsar, como digo, a creatividade literaria, sino tamén para recuperar a poetas e escritores costamortenses, como digo eu, da Costa da Morte, que non eran moi coñecidos ou non os coñecía ninguén, non? Nada máis, eu dicir que lamentablemente participei moito menos do que me gustaría. Recordo a primeira, creo que foi o primeiro acto no Castelo de Vimianzo, alá, pois, polo 90 e tantos. E despois, pois, ao mellor estuve un pouquiño máis lonxe do que quería, pero, bueno, como decía José Larralde, o cantante este gaucho argentino, cousas que pasan. As circunstancias da vida levanche por outros derroteros, tes que escoller prioridades e a veces non estás pois para estas cousas, aínda que de espírito síntome membro do batallón, aínda que as cousas son así. Bueno, e nada máis, repetir esta felicitación e animar a que se continúe, aínda que non sea tan asiduamente estas conmemoracións, e a xente que este escoitando, pois a que escriba, que viva a cultura, que a cultura é pois o xermen do que é a liberdade, do que é a democracia, do que é a convivencia duns con outros. E nada máis, pois para rematar, pois xa que estamos celebrando sobre todo a poesía, porque foi máis ben un movimento poético, aínda que tamén, como dixen no principio, recorre todas as artes, pois vou recitar un poema meu que, bueno, teño en honra telo ali nunha tasquiña que está ao final do cabo do mundo, no que lle damos a benvida pois a peregrinos, viaxeiros, turistas, todos aqueles que se acerquen non só a Fisterra, sino a Costa da Morte. O poema pois di así: benvido principio do mar, donde o mundo se chama Fisterra, donde a lenda e a fe se confunden nun poema de verbas de pedra. Benvido principio do mar que tan doce bica na area, con ondas que son altares e flores de primavera. Benvido principio do mar, donde cantan sorrindo sereas un cantar luminoso que escoitan os que veñen seguindo as estrelas. E nada máis, amigos, que teño que abrir. Ala, bicos e abrazos para todos.